os maiores ían ao campo recoller o maízo. Entón os nenos axudábamos nesta labor. Despois, unha vez na casa, se apilaban as espigas. Cando se procedía ao seu debullado, que se apoiaba cun carozo para debullar o gran, unha vez rematado este traballo, quedaba o carozo. O carozo, se miramos ben, ten dúas partes claras, unha punta e unha parte de base. Para facer as torres coas que competíamos, que era un xogo típico dos nenos, colocábamos a base facendo coincidir punta con extremo. Punta con extremo, punta con extremo. E así íamos subindo peldaño a peldaño ata facer a construción máis alta. Como non tiñamos nin tablet, nin internet, nin nada así do que contades hoxe para enredar, estes eran os nosos xogos. Xogo que me gusta ensinarvos para que non se perda, porque a vez que entretido fai desenvolver a nosa memoria e a concentración. E a ver quen de vos fai a torre máis alta. Seguimos. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño reboldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexegueiros a froita verde román. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fumepán, que conte con todos os nenos do pouco e do castellán. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo